máis iguais, máis libres. Temos os mesmos dereitos. Elas teñen emocións e non merecen malos feitos. As mulleres son loitadoras e os homes deben entendelo. E se nos propoñemos algo, podemos facelo. Entre homes e mulleres, eu loito pola igualdade. Por iso non me gusta ningún tipo de competitividade. Danos un pouco de ira e un pouco de tristeza, porque as mulleres e os homes tenemos a mesma beleza. Dame asco o machismo, porque non respectan as mulleres. En serio, é iso que ti queres? Xuxa!